Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O sector vitivinícola europeo reivindícase tamén en España. O Congreso dos Deputados acolleu o lanzamento da campaña Vita e Vino, que busca reivindicar a cultura do viño e defender o seu consumo moderado no marco da sociedade. Destaca ademais o importante papel socioeconómico do viño en España e Europa. Durante a presentación, os asistentes destacaron que o viño é cultura, territorio e emprego e insistiron no seu arraigo na sociedade. A campaña xa foi presentada en varios países europeos como Italia e Alemanha. Próximamente celebrarase un evento no Parlamento Europeo para dar a coñecer a iniciativa. Vita e Vino está promovida por organizacións como a Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas, a Federación Española do Viño ou Cooperativas Agroalimentarias de España. Baséase na declaración Vita e Vino, que se plantexa tres obxectivos principais: protexer o viño como parte do patrimonio cultural, recoñecer o seu impacto socioeconómico e fomentar o consumo responsable nun estilo de vida saudable. Os que o desexen poden apoiar esta campaña na súa páxina web www.vitaevino.org. Dende a iniciativa animan tamén a xente a enviar vídeos amosando o seu respaldo ao sector vitivinícola. Quen xa participou achegando o seu testemunho foi o xerente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, Ramón Huidobro. A mí el vino me da la oportunidad de relajarme y de compartir intereses comunes en compañía de las personas que quiero y que aprecio. Para mí el vino son personas, es territorio, es arte, es negocio, son fiestas, es gastronomía, literatura, relatos, etc. Si tengo que definir cuál es el mejor recuerdo, yo creo que no hay un recuerdo único. Son muchas las imágenes que vienen a mi memoria cuando pienso en vino. Recuerdo, por ejemplo, el primer vino que tomé con mi padre en la bodega Don José, un párroco de pueblo. Recuerdo también celebraciones familiares, bodas, cumpleaños, bautizos, comuniones.
alrededor de mis mejores recuerdos con una copa de vino siempre hay un denominador común: familia, amigos y tiempo para compartir. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus 2 materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus 2 modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias 1 hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. Un grupo de 17 formadores da elite internacional do Wine Scholar Guild participaron nunha experiencia xunto ao Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. A visita consistiu nunha cea protagonizada por cócteis e nunha cata na adega Pazo de Señoráns. O Consello Regulador organizou unha cea o sábado pola noite no Hotel Axís de Vigo, na que o cocteleiro Ángel Camiñá preparou 2 cócteis elaborados con algún dos destilados amparados polo Consello Regulador, cos que sorprendeu e deleitou a expedición que percorreu Galicia durante a semana pasada. Os elixidos para a ocasión foron Galician Coffee, que incluía bagazo e licor café de Galicia, e Chorus, con bagazo embellecido de Galicia. O grupo de expertos formadores concluiu a súa experiencia cos augardentes e licores de Galicia nunha visita á adega Pazo de Señoráns. Ali estiveron guiados nunha cata comentada por Sonia Otero, vicepresidenta do Consello Regulador, quen lles mostrou a calidade e a orixe a través de mostras dos produtos amparados. Para a ocasión presentáronse dende bagazos de Galicia, de albariño e híbrido, bagazo de Galicia embellecido, augardente de ervas de Galicia, ata o licor café e de ervas de Galicia. A maioría deles eran mostras xenéricas e promocionais do Consello Regulador, mentres que un par de elaboracións pertencían a Pazo de Señoráns, concretamente o seu bagazo de Galicia e a súa augardente de ervas de Galicia. A cata resultou moi dinámica e contou con gran interese por parte dos catadores, que quixeron aprender todo o referente a estes destilados 100% galegos e os que conseguiron namorar con estes produtos. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. A Ruta do Viño Rías Baixas celebrou unha nova edición da súa anual cata de vendima no Pazo Mugartegui de Pontevedra. O evento, dirixido polo catador Nacho Costolla, contou coa colaboración de Anfaco Cecopesca, que achegou as conservas coas que maridaron os viños catados. O evento gozou dun alto índice de participación, esgotando as prazas dispoñibles horas despois de ser anunciado. Así, un total de 26 asistentes gozaron da actividade. Os participantes puideron probar diferentes variedades de uvas autóctonas da denominación de orixe Rías Baixas. Durante a actividade describiuse como é o proceso de elaboración dos viños dende a recollida da uva no viñedo ata a produción do viño. O catador explicou o proceso de recolección da uva segundo a situación, a súa altitude, proximidade á costa, orientación, a exposición ao sol. Para exemplificalo, contou con acios de uvas de diferentes variedades autóctonas. Con elas mostrou tanto en fase visual como táctil as diferenzas entre as variedades autóctonas da DO, albariño, treixadura, loureira, caíño tinto, pedral e sousón. Unha vez rematado este proceso, chegou o momento de ver e probar o mosto, unha gran experiencia para os participantes. A continuación, os asistentes gozaron dunha cata visual, olfactiva e gustativa de diferentes tipos de viños da denominación de orixe. Viño monovarietal albariño Rías Baixas, viño plurivarietal Rías Baixas do Rosal, un espumoso Rías Baixas e Rías Baixas tinto. O evento finalizou cunha degustación destes viños da denominación de orixe maridados con conservas de Anfaco Cecopesca,
Nesta ocasión tratouse de sardinillas en aceite de oliva e luriñas na súa tinta. Unha colaboración que xa é tradicional entre ambas asociacións nesta cata tan especial que celebran conxuntamente todos os anos. Ademais, os asistentes puideron coñecer de preto o traballo da Ruta do Viño Rías Baixas, unha asociación sen ánimo de lucro con máis de 2 décadas de historia e cuxo obxectivo é crear experiencias enoturísticas únicas nesta zona vitivinícola. Na actualidade conta con case un centenar de socios que ofrecen plans de turismo que combinen a cultura do viño de Rías Baixas con paisaxes, deportes, actividades marítimas, museos, aloxamentos e restaurantes de primeiro nivel. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. A Mancomunidade despediu o proxecto Núcleos Rurais Sostibles do Salnés, unha iniciativa que dende o ano pasado permitiu a recuperación de oficios tradicionais e o impulso e a capacitación tecnolóxica da poboación da comarca. Baixo o seu paraugas organizáronse numerosas actividades relacionadas con todos os sectores productivos e chegando a todas as idades. Dende a Mancomunidade se está traballando precisamente en novos horizontes. Temos que continuar con este proxecto. Acabamos de solicitar precisamente unha subvención para os próximos anos e, polo tanto, eso vai a desenvolver precisamente e vai a, de alguma maneira, a tratar de evolucionar, encamiñar, por suposto, esta evolución da comarca, non? E, sobre todo, para os concellos que somos máis pequenos, como pode ser, por exemplo, Mes, como pode ser Ribadumia, como pode ser a Illa da Arousa, que, de alguma maneira, nos vemos bastante máis beneficiados deste proxecto. Pero toda a comarca, xa digo, porque se abarcaron moitos sectores, todos os sectores, e sobre todo para todas as edades, que eu creo que eso tamén é algo moi importante. O proxecto estivo financiado polo Ministerio para a Transición Ecolóxica no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Entre as iniciativas levadas a cabo axudouse ás adegas a desenvolver producións vitivinícolas máis respectuosas co medio ambiente. Foi un proxecto que tuvo unha vinculación e de feito se traballou conxunto coas bodegas, con viticultores, con adegueiros e de alguma maneira tamén se lle quitou esa rentabilidade que ao final sirve precisamente para que un sector ou os distintos sectores que teñan cada vez, podamos ser máis competitivos, é o caso, non? Ademais, no seu marco, máis de 350 rapaces participaron dos talleres de formación en novas tecnoloxías e preto de 300 usuarios recibiron atención e asesoramento nas oficinas instaladas en Meis e na Illa da Arousa. A formación en carpintería de Ribeira, no oficio de carnicería ou no uso de fitosanitarios foron outras das accións impulsadas dende a Mancomunidade. Agardamos, por suposto, que nos próximos meses nos den este novo curso ou este novo proxecto, digamos, de formación que sería o horizonte do Salnés de cara aos próximos anos. E hai que terlo en conta porque hai que saber analizar, saber a situación na que temos e os concellos que, de alguma maneira, que somos máis rurais, evidentemente nos hai que dar ferramentas precisamente para poder estar aí. Por lo tanto, este tipo de proxectos son necesarios, son imprescindibles. O resultado final é por suposto claramente positivo e agardamos que nos próximos 2 anos este proxecto se termine de consolidar, se termine de consolidar e que siga formando a persoas para toda a comarca do Salnés, que iso vai a xerar un mellor movimento económico que todos necesitamos. Tamén se asesorou o comercio local no uso e manexo das redes sociais para a venda do produto de proximidade a través da plataforma Salnés Click.
A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O arroz volveu ser o protagonista da carta do Gran Talaso Hotel Sanxenxo. A semana pasada o establecemento celebrou unha nova edición e xa van 9 da súa semana gastronómica do arroz. A opción de que se poden degustar 9 arroces, ¿no? 9 arroces que normalmente non temos na carta e que durante estes días en cada servicio ou cada día vamos a ter 3 distintos para que a xente poida probar, ¿no? É dicir, van a escoller cun mínimo de 2 personas dos arroces con un menú donde está ese arroz, uns entrantes, uns postres e con unha copa de espumoso Baltea que nos colabora con nós e auga, ¿no? E eso por 33 euros por persona. Arroz de nécoras e chipiróns, de secreto e cogomelo, de galo con xudías verdes e cogomelos, de bacallau con langostinos e cúrcuma ou de polvo e berberechos son algunhas das receitas que puideron probarse nestas xornadas pensadas pro público local. Sí que é verdad que facemos estas xornadas non para que a xente este aloxada, sino que tamén moito para o público local, ¿no? Queremos que tamén o noso hotel, que durante moitas épocas está con xente de fora, que a xente local tamén non teña medo a entrar no hotel, ¿no? Que poda vir ao noso restaurante e que a verdade que tamén disfrute, ¿no? do noso entorno como un visitante, ¿no? Que moitas veces parece que os hotéis non se poden entrar e eso non é a nosa visión para nada, ¿no? Que senón que é un sitio, un espazo aberto a todo o mundo. Precisamente para acoller este público da zona, as xornadas mudaron de data, buscando unha época máis tranquila no atafegado verán de Sanxenxo para a hostalería. Queríamos facelo este ano cara ao final de temporada, ¿no? Porque sí que vimos que en algunha edición anterior non pudemos absorber a demanda, sobre todo local, porque xa eran épocas de máis ocupación no hotel, e, bueno, trasladamos a esta fecha que creíamos que pode ser, bueno, con máis impacto cara ao público local, ¿no? Cara a xente daqui. Porque coa época estival xa rematada, Sanxenxo despediu outro verán de récord que o consolida como un dos destinos preferentes na península. Sanxenxo sigue sendo un destino turístico importante no noroeste, cada vez máis na Península Ibérica. Nós desde mediados de xullo, gracias tamén ao bo tempo que tuvemos unhas ocupacións altas, uns gastos de turistas tamén bons, e a verdade que estamos contentos. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí,
gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.